para aumentar a superficie. Temos centros, o sea, hai bastante terreno para facer para ampliar o para ampliar o... ampliar o 100% do terreno. Eso. E ten zona verde, que é o que nós queríamos tamén, un pouco de zona verde. Entonces, o problema o edificio non é, o problema é que hai que invertir en ampliar, hai que facer planchadas, facer as cousas desde o principio ben. Tiramos agora o precio da degradación do proxecto porque teñen que facer outro, ese proxecto non sirve. E o problema co que nos encontramos é que nos pedimos que fora 100% público. En ese proxecto non está contemplada a cociña, non está contemplada a lavandería, pois aquí... E nos exiximos tamén que na memoria do proxecto, se o van a cambiar, porque evidentemente, se van a facer un centro ocupacional, non, non o queremos. Porque os nosos rapaces non poden ir. Na memoria dese proxecto ten que figurar un convenio ca Consellería de Educación para que esa cociña poidas utilizar por o centro. Como lle van meter un catering aos nosos nenos? Eso é que... É que esto viable, non sei si é de risa, si é de cachondeo, si é, a nosa provincia non conta para nada. É unha cousa que non hai por onde collela.